Ola, boas, son Ana. Hoxe pilladesme aquí en modo oficina cos meus amados Excel. E nada, quería decir catro cousiñas de Cunde, que é a cooperativa na que estou, sobre o tipo de traballo que facemos, non? Nos traballamos tanto para institucións públicas como privadas, e facemos traballos tanto de xestión, coordinación e produción para distintos tipos de eventos, tanto pode ser feiras, festivais de música, festivais de cine. Despois a maiores tamén, se o noso cliente necesita máis tipo de persoal auxiliar, nos tamén contamos cunha carteira de grandes profesionais. Un pouquiño esa descripción que é bastante xeral, pero por eso dedicámonos un pouquiño a facer de todo. Cunde somos unha empresa especializada en produción cultural, nas que traballamos en moitas disciplinas como audiovisuais, teatro, músico vivo, solemos tamén coordinar todo tipo de festivais e feiras, como o Culturgal, por exemplo, en el que levamos xa 10 anos formando parte do equipo de produción, e festivais de grande formato, por exemplo, como o Son do Camiño, no que levamos 3 anos, en el que hoxe xusto me collede xa aquí rodado de ferro e empezando xa cos preparativas do ano que ven. Ola, bo día, son Ceci, de Cunde Sociedade Cooperativa Galega. Pilladesme aquí, coas mans na masa detrás dun telo, como solemos estar todo o persoal de producción. Cunde, precisamente unha empresa de producción de servicios para eventos. E escollimos a fórmula cooperativa porque, basicamente, non se entende, se concibe o traballo en solidade neste sector, xa que os equipos son os que realmente fan grandes as producións e consiguen o nivel de profesionalidade que cada cliente solicita. Recomendo cooperativa? Sí. La recomendo a todos os que estedes pensando en emprender no sector da cultura por varias razóns. A principal é polo propio feito de ser unha cooperativa de traballo asociado. No propio nome creo que van moitas das pistas que poderíamos explicar. E, en segundo lugar, polo enorme apoio que obtemos de moitas institucións e de moitas asociacións que están sempre detrás e que fan sempre o feito de emprender empresarialmente, sobre todo cando o descoñecemento é máis grande do que nos gustaría. Así que, adiante, cooperativizademos. Un saúdo.